Dámoslle paso agora a actuación dos alumnos de primeiro, segundo e terceiro, que nos van deleitar coa representación da obra A Casa das Bruxas. Un aplauso. Nunha tarde noite do 31 de outubro, un matrimonio do Irixo, Amancio e Balbina, dirixíase á casa no seu coche. Viñan do Carballiño, onde mercaron un disfraces para a festa de Samaín que organizara o Concello. Encantábanlles as festas de disfraces, pero non sabían o que lles ia acontecer no camiño. Amancio, pon a radio. ¿En qué cadena? La Miss FM, claro. Y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando. Esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando como un loco tomando. Que me imos pasar esta noite? Os nosos disfraces van ser os que máis medo van dar de toda a festa. Pois verás cando me poñamos o disfraz de Franques. Pois anda que o meu de princesa zombie. Vai a treboar. E aínda nos queda moito camiño. Cuidado, cuidado, man, que hai un xabarín na carretera. Pero, man, é que non vistes un xabarín. Será máis grande que un cabalo. É que con esta tormenta non vía nada. O cristal estaba empapado. Pois a ver que facemos agora, porque aquí non nos podemos quedar. Mira, por aí ves unha luz. Pois imos, que seguro que é a luz dunha casa e nos acollan ata que acaba a treguada. Mira, Mancio, a porta está aberta. Pois pasa, pasa, que estou collendo moito frío. Que manda aí? Que sodes vos? Ai, vaya susto nos des. Perdoe, señora, por entrar na súa casa. Pero que tivemos un accidente na carretera cando íamos para ir. E como chovía tanto, vimos a luz da súa casa e decidimos entrar. Importaríalle que agardemos aquí ata que estampa a tormenta? Berta, Clarín, Rosaura. Mire, mira o que temos aquí. Estes mozos tiveron un accidente e queren quedarse na nosa casa ata que pase a tormenta. Que dicides? Claro que poden quedar. Vésenlles unhas persoas máis humanas. Eu voulles preparar un colacao ben quentinho para que entren un pouco en calor. Eu, Clarice, axudarei a preparar estas cosas. Rosaura! Ai, perdón, quería axudar a preparar as cuncas de colacao ben quentinho para que se les pase o E así, as malvadas bruxas comezaron a preparar as pócimas para dormir a Amancio e a Balbina. Nin se imaginaba o xoven matrimonio o que as malvadas bruxas querían facer con eles. Só elas o sabían. Aquí tenéis o vosso leite quentinho. Veredes como axiña se vos paso frío. E chamaremos a festas e descoberán. Rosaura! Ai, perdón, quería decir que axiña o vosso corpo se vos quentará. A
beberon as horribles pócimas do sono que lles deran as bruxas. Pronto comezaron a notar os efectos do brebaxe das moi malvadas. Ai, que sono teño e ademais estou un pouco mareado. Ai, meu home, creo que eu tamén. Non vos preocupedes. Botádevos nesta cama a descansar, que tivestes un día moi duro. E así foi como as malvadas bruxas Alice, Berta, Clarís e Rosaura comezaron a preparalo todo para facer o gran conxuro e así invocar as máis horribles bestas e criaturas do mundo dos vampiros e dos demos para que se comeran a Amancio e a Balbina. Hoxe imos invocar as bestas do mundo dos vampiros. E do mundo dos demos. E do mundo dos mortos. Comezamos cun dente de dragón, unha cola de pitón. Unhas patinas de cabra mortas dende fai unha semana. E unha babosa venenosa, que cousa tan tenebrosa. E uns bigotes de latino ben fodidos. E unhas coas palabras máxicas. En inglés, que se note que somos bruxas de mundo. Come on, devils, come on, monsters, come on, zombies, come here now, right now. Que aparezcan as cabazas malvadas. Boas noites, bruxas, para que nos chamastes? Chamámosvos porque sabemos que sodes moi malvados. E temos dos nosos aquí dentro preparados para vos. Queremos que vos los comades. E nos ímonos divertir moito dentro. Perdade, chicas, pero teño que dicirvos que estades moi pero que moi anticuadas. Nos xa non facemos ese tipo de cousas. Deixamos o noso traballo nos contos diabólicos, porque non nos cagaban abondo para estar todo o día facendo maldades e coméndonos persoas. Agora traballamos para Cenicienta. Sí, Cenicienta. Lembrades aquelas cabazas que se convertían en carrozas? Pois somos nós. Vaya, e vos gustou o novo traballo? Pois claro que sí. Agora somos unhas estrelas con debilidades de final chip. E temos tanto glamour, hasta un club de fan. E vos xa podíamos facer o mesmo que nós. Non vos da vergoña en a miña caboseira de ir por aí gustando a unhas boas persoas. Ui, que tarde xa, témonos que ir porque as cabaciñas de Cenicienta van se convertir en carrozas. Bye, bye, Rens. Vaya, coas cabazas. Non nos preocupedes, bruxas. Veredes como os seguimos. Non nos preocupedes, bruxas. Dinos coas palabras. Come on, devils, come on, monsters, come on, zombies, come here now, right now. Que aparezcan os zombies e os esqueletos. Chamámosvos porque sabemos que sodes moi malvados. E temos dos matos aquí dentro preparados para vos. Queremos que vos los comades. E nos ímonos divertir moito dentro. Sinto bruxos que non vos podo comer. Son un esqueleto e viven nos ollos. Se vos comera, engordarían. E perderían o traballo. A miña muller
non podería ir ao clube privado do cementerio, xogar os sacaollos cos seus amigos, e non te podería mercar como das masterjais os meus esqueletinos. Meteríame nun boli e cinto. Existen rapaces, eu tampouco vos podo comer. Son un bote vivo. Se mos comera, o meu estómago funcionaría mal e moriría outra vez. Cinto. Bueno, nós ímonos. Eu teño que gravar un anuncio para Dickie de Chano. Non vos preocupedes. As veredes como seguían todos. Come on, devils, come on, monsters, come on, zombies, come here now, right now. Que aparezcan Úrsula Gótica e os vampiros. Boas noites, bruxas, para que nos chamaste? Chamámonos porque sabemos que sodes moi malvados. E temos os mozos aquí vindo preparados para vos. Queremos que vos los comades. E vos imos metidos moito ben. Non será eso certo? Eu non me penso comer eses dos rapaces. Acabo de vir do Salón Gótico de Beleza e o estilista máis importante do mundo lavou o pelo con xabón de lagarto, fixo masiñas con queratina de home lobo e maquilloume con pintura factor morcego e me diseñou este vestido exclusivamente para mí, para Úrsula Gótica, así que non penso mancharme o meu vestido de sangue de ser dous infelices. Vos veredes. Pois eu tampouco nos penso comer. Levo a dieta todo o mes. Quero estar espléndida para a festa que vai dar o show en Drácula a semana que ven. É tan alto, tan guapo, con esa pel tan branca, eses colmillos tan afiados. Beberemos sangre toda a noite e uniremos os nosos colmillos a luz da luz. Para xa, vanos de as uvas. Non se nada que antes tú eres todo o día vendo Crepúsculo na tele. Día que non te podes ir soa na cova, Vale, podo comer, teño os colmillos enfermos. O doutor Mome recitoume que coma sopa de ovo de araña, que beba leite de muller loba, sinto. Veña, bruxa, non desesperedes. Come on, devils, come on, monsters, come on, zombies, come here now, right now. Que aparezcan a nena do exorcista e o boneco diabólico. Para que nos chamaste? Chamámonos porque sabemos que sodes moi malvados. E temos os mozos aquí dormindo preparados para vos. Queremos que vos los comades. E nós imos nos divertir moito ben. Si, son bruxas, eu non os podo comer. O demo que levo dentro xa vai vello, anda desmemoriado. Ni falar idioma sabe, eu sen el non sei facer ninguna maldade. Si, pero brillas, eu tampouco os podo comer. Comeríamos de boas ganas, pero como sabedes que son un neno pequeno e xa non caen nos dentes e non do masticado, non podo mirar. A última oportunidade. Imos chamar o ser máis horrible de todos. Come on, devils, come on, monsters, come on, zombies, come here now, right now. Que aparezca o demo do mundo antigo. Don Diablos estaba por
ladrones y se esconden los cajones de la presa que decida conseguir. Si yo se lo voy a decir. Que te cante mi niña como gusto cuando niña que quisiera darte un beso chiquitín con un swing por aquí por allí. Buenas noches, bruxas. ¿Para qué me chamaste? Chamámoste porque sabemos que eres o ser máis horrible de todas as criaturas. E temos os mozos aquí dormindo preparados para queremos que os comas. E nós imos nos divertir moito vendo. Usáchedes a maxia solamente para divertirvos? Iso non está nada ben. A maxia solamente se debe utilizar para cousas importantes. Hai algúns libros difíciles de controlar. Non vos podedes burlar da maxia. Merecedes un castigo, malvadas! Un cabaleiro que pasaba por ali apiadouse do xoven matrimonio do Irixo e entrou para salvalos de ser comidos por calquera besta. Teño que salvar este matrimonio de aquí, senón algunha das bestas os comerá. Se hoxe queredes vivir, tedme que seguir. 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 Gallo, que desaparezca este gallo. Que pasou? Quedamos dormidos. Só lembro unha terrible treboada. É certo, xa me acordo. Como chovía tanto, paramos aquí o coche para non ter un accidente. Entramos nesa casa e nos deron unhas cucas de leite con colacao ben cantillo. Seguramente despois nos quedamos dormidos. Que listo! Parece un péndulo para hipnotizar. Daremos llanera dos nosos veciños e así algunha noite poderá xogar e hipnotizarnos a todos. Seguro que se divirte moito. Ui, que tarde xa. Terémonos que darnos prisa se non queremos chegar tarde a festa de disfraz. Para luna y yo no supe hacerlo así.